Os feitos denunciados por este veciño aconteceron onte cando, tras ser atendido en enfermería, agardaba a cita co médico. Ante a tardanza e a gran cantidade de pacientes que se acumulaban na sala de espera, o home instou ao facultativo a pasar consulta, recibindo unha negativa como resposta. A enfermera pinchoume no dedo, depois dixo-me, agora tencho que convalidar o doutor. Non creo que che convalide, xa me dixo ela. Pero eu puxo-me ali a esperar, tiña vez. Espera. O home non salía, e preguntín se había xente dentro, dixo, non hai nada. Había unha señora que tiña 2 nenos mal que os sacou da escola e estaban esperando ali, a ver se os atendían. E nada, veo a da limpieza, petoulle na porta, abreu, e non sei se despertou ou non. Eu que sei que despois, así como deixou a porta aberta, entrin e eu dixo, a ver, vai atender a xente ou que? E dime, podedes marchar que eu non vou atender a nadie. Dali un pouco, é que non me funciona o ordenador, que non sei que, non sei canto, funcionaba todo porque na entrada da porta había, en todo sitio. O cruce de acusacións derivou nun forte enfrontamento que ata obrigou a intervir a policía local, que se desplazou ao centro de saúde. Luís Figueira, quen pon en dúbida as facultades do médico para desempeñar o seu traballo, optou por marchar sen ser atendido. Cando veo a policía, que fun ali ao mortal, dixenlle, chamen a policía, non, xa chamen eu. Cando viñeron, quixen dicir, fájalle a prova da alcoholemia, mas se outra de drogas. Porque eu penso que consume algo. Porque esa cara que ten encarnada ao rojo vivo e deitado así na súa mesa, eso non hai derecho. E ao final, que non quixo atender, que a policía en diante, dixo, pero ustedes, eu vou para a casa sin pastilla, se pasa algo, ustedes son os responsables. Eu, e collín o papel ali, tirinlle con ele e marchei para a casa. Tras este incidente, o Rianxeiro presentará unha queixa no Servizo de Atención ao Paciente. Ata o momento, a Xerencia da Área Sanitaria de Santiago Barbanza non tivo constancia do altercado.